É un festival que ten un potencial importante, donde participan tanto grupos locais, que isto é moi importante resaltarlo, grupos, se fomenta moito a participación dos grupos locais, como pode ser a banda de gaitas Trisquel, que nace en Armentón, como de Quen Besendo, que nace da propia banda Trisquel, un grupo de folk, de rapaces moi noviños, que leva un ano, pero que están facendo unha incursión na música excelente, a participación dun grande músico, dous grandes músicos de Arteixo, que son Víctor Iglesias e Nuria Naya, que tamén teñen un dúo fantástico que é Camándula, a participación local moi interesante. Por outro lado, a visita de Aira da Pedra dende o Bierzo, unha das bandas máis veteranas da música que se fai no Bierzo, música, digamos, chamada céltica e que ten un potente directo. Despois Xulio Lorenzo, que é unha das figuras do novo folk galego tamén, gaiteiro, compositor, flautista, que conta cunha banda de músicos excelentes, veteranos, e que pode ser unha das grandes sorpresas deste festival. E por último, a participación do grupo máis internacional, que é Pat Kilbride, que é un guitarrista que fixo a súa carreira, ele é irlandés, fixo a súa carreira entre Irlanda, Bretaña, Escocia e Nova York. Incluso chegou a ser guitarrista de Ted Nugent, un poquinho fora xa do que é a música folk. El foi fundador dunha das bandas máis emblemáticas de folk rock que hubo en Nova York, que é a Kips Bay Katie Band. Posteriormente participou nunha das bandas tamén míticas do folk celta, que é a Battlefield Band. Actualmente está traballando en Madrid, ele é profesor de mestre de inglés e ao mesmo tempo combina eso coa música. Neste caso, ven acompañado de dous músicos fantásticos tamén, que son Brian Kelly, un banjista, un tocador de banjo tamén de orixen irlandés, que é unha das figuras máis emblemáticas e máis destacadas da música de banjo a nivel internacional, e por outro lado un gaiteiro chamado Dominic Henderson, que tamén é unha das un rapaz novo, pero que tamén é unha das figuras destacadas de todo o que é a Uilleann Pipe, que é a gaita irlandesa de codo.